O Concello de Ourense celebrará o Día Mundial da Auga con propostas para todas as cidades. Ourense é cidade de augas, por todos coñecida como capital termal e cidade de ríos, e todo isto debe de ser para nós desde logo un estímulo que nos leve a traballar arreo para ser cada vez máis ambiciosos, como antes decía, e desde logo máis comprometidos, máis proteccionistas no que é a xestión e a utilización da auga. Así, do 22 ao 24 de marzo, a piscina termal das Burgas amplía o seu horario nocturno ás 11 da noite. O 25 celebrarase un roteiro termal. Haberá tamén unha carpa informativa na Praza Maior. Xornadas informativas no campus e a Ponte Romana contará cunha iluminación especial. Por suposto, o programa Acuoloxía, no que participa Viacua, será un dos atractivos para os escolares. Eles van coñecendo a través de recursos didácticos, de recursos metodolóxicos, de medios audiovisuales e recursos de carácter interactivo coas novas tecnoloxías, van coñecendo como aproveitar a auga, como cuidar a auga para poder bebela, ou ben como devolvela se non pode ser o medio ambiente, como xestionar a auga dunha cidade, como coñecer o transporte da auga dunha cidade, sendo en todo momento eles os protagonistas.